Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda? Onde é o fastío? Onde é o prazer? Onde é a verdade? Onde é a mentira? Onde está o mal? En primeiro lugar, o meu saúdo cordial e afectuoso a todas as compañeiras e compañeiros do ensino, a todo o público xeral tamén que puider ver esta grabación. Obrigada polos tempos adversos que estamos a viver, mas que non queremos que nos impidan a necesaria celebración dun grande da Galiza como é Ricardo Carballo Calero. O meu agradecemento, por tanto, á Confederación Intersindical Galega Ensino, máis a Asociación Sociopedagóxica Galega, coorganizadoras, como en tantos outros anos, destas xornadas ou destes seminarios con carácter sociopedagóxico que teñen unha vertente, como ben sabemos, dirixida estritamente á docencia en todos os seus níveis, en todas as súas modalidades, mais que, como antes indiquei, tamén tencionan adherir ou interesar un público xeral, porque nós, galegas e galegos do século XXI, debemos contravir aquel diagnóstico tan exacto de hai 100 anos, prácticamente, dos artífices do nacionalismo galego, anos 20, anos 30 do século pasado, cando afirmaban, Risco, en concreto, Vicente Risco, que o principal dereito que se nos concedía ás galegas e aos galegos era o dereito a ignorármonos. Ese diagnóstico, como digo, esa máxima temos que nós, galegas e galegos do século XXI, contradicela e colocármonos na disposición de coñecermos a nosa historia e quen a serviu de un xeito tan eficaz e tan entregado como Ricardo Carballo Calero. Antes de falar brevemente da súa narrativa, do seu labor como novelista, como contista, voume permitir, a xeito de aperitivo ou de prólogo, lervos un autorretrato, unha autodefinición en palabras, por tanto, del verbo de si mesmo nunha entrevista xa no fin da vida, publicada en 1987, unha entrevista realizada polo profesor Ramón Raimunde Noreña, porque coido que pode enmarcar ben este retrato a personalidade de un home como Carballo Calero, a súa modestia, a súa vontade autorial e mesmamente un afán de ser útil, vai no indicar con toda clareza, aos seus alumnos ou a aqueles que o leren e que puideren aproveitar algo do seu maxisterio. Repito, 1987, por tanto pouco tempo antes xa do seu falecemento, que aconteceu, como sabedes, o 25 de marzo de 1990. Dicía así: creo que tropezarei con moitas dificultades para pronunciar unhas palabras a propósito de min mesmo, porque estou demasiado perto de min ou tal vez demasiado lonxe. E a graduación da distancia é esencial para facer unha fotografía eficaz. Por outra banda, nunca tiven especial afeición
ao autorretrato. De todos xeitos, se tivese que dicer algo a propósito da miña figura, do meu perfil humano ou científico literario, creo que me definiría como un galego universal, no sentido de que non me sinto especialmente ligado a un ponto da Galiza con exclusión dos demais, aínda que, por suposto, con moito orgullo e con moito afecto confeso a miña natureza ferrolana. Mas son tamén lugués, son tamén compostelano, porque teño vivido moitos anos nestas dúas cidades. E, por outra banda, sou un fillo da Universidade de Santiago, a que sempre considerei a miña mai intelectual. Formeime, despois dos anos da miña adolescencia, no Seminario de Estudos Galegos e na Universidade Compostelana. E logo tiven, como todos os homes da miña idade, unha vida accidentada. Participei na Guerra Civil e reconstruín a miña vida como me foi posível unha vez rematada a guerra. A miña carreira académica comezou, en realidade, co meu traballo como profesor privado en diversos centros de estudo particular e non puden optar até os anos que precederan a Guerra Civil ao ensino oficial. Estaba en Madrid facendo unhas oposicións cando estoirou a guerra. E despois dun longo período en que estiven afastado do ensino oficial, fun profesor adxunto, logo agregado, de Lingua e Literatura Españolas, no instituto que leva o nome de Rosalía de Castro, en Santiago de Compostela. E por oposición accedín á cadeira de Lingüística e Literatura Galega da Universidade, que desempeñaba provisoriamente desde o ano 65. Escrebín moitos libros. Non sei se algún deles merece perdurar dentro da historia da literatura galega. E como me considero vocacionalmente tanto un profesor como un escritor, aínda escrevo e aínda ensino, intentando que os meus escritos e as miñas ensinanzas sexan o máis dignos que for posível para os meus leitores e os meus alumnos, para os quais teño traballado sempre coa mellor vontade, e aos que desexaría non decepcionar enteiramente, pondo o máximo de entusiasmo nun e noutro labor. Ben, coido que aquí hai varios agregados, varias pezas fundamentais para definirmos unha personalidade e unha obra que me permito cualificar de servizo constante á cultura galega. E esta vida de Carballo Calero que se desenvolve ao longo plenamente do século XX, 1910, 30 de outubro, o seu nacemento, en Ferrol, 1990, 25 de marzo, o seu falecemento en Santiago de Compostela. Esta vida, digo, abranxe toda unha serie de acontecementos históricos que van ter influencia, determinación realmente decisiva na súa vida e máis tamén na súa obra literaria. E en concreto, no círculo concéntrico que nos interesa hoxe comentar, glosar, na súa narrativa. Algúns destes acontecementos: a Primeira Guerra Mundial, 1914-1918, a desxeneración da monarquía española, da restauración até a solución militar de 1923, a ditadura do general Primo de Rivera, a posterior denominada dicta blanda dos xenerais Berenguer e Aznar por uns meses, o clamor republicano que vai dar lugar á instalación da Segunda República Española, a Guerra Civil Española, o seu desenlace, a segunda ditadura moito máis represiva aínda do que foi a primeira, a segunda ditadura do século XX, a monarquía parlamentar, o regime, en definitiva, constitucional estatutario a partir de 1978. Mais
En paralelo a esta historia europea, mundial, estatal, española, debemos consignar fenómenos e acontecementos específicos da historia nacional da Galiza. E aí temos, neste período, a fundación das Irmandades da Fala, en 1916, a celebración da primeira Asamblea Nacionalista dirixida co manifesto correspondente ao pobo galego en 1918 na cidade de Lugo. Subliño este manifesto, todos os asinantes, con nomes coñecidos por todas e todos nós máis que sobradamente: Antón Vilar Ponte, Ramón Vilar Ponte, Castelao, Vanillas, Vicente Risco, Ramón Otero Pedraio, en fin, Vicente Viqueira, todo un painel de grandes patriotas e ao tempo de grandes intelectuais, de grandes servidores da cultura da Galiza. Pois ben, están compondo e dirixindo ese manifesto ao pobo galego. Subliño isto porque significa que se considera directamente suxeito político. E todo este manifesto así o vai evidenciar en todos os seus capítulos. Hai un que nos interesa particularmente, o 7º, porque é o que proclama a soberanía estética da nazón galega. Isto é, literalmente, o que aparece ali escrito. Un principio, por tanto, claro, fundamental, de carácter mental, diríamos, e despois con consecuencias prácticas no desenvolvemento en todas as artes e en todas as producións culturais. Anotamos, por suposto, en 1923 a fundación do Seminario de Estudos Galegos. Por suposto, a partir de aquí teríamos xa que ir encaixando momentos fundamentais da vida da nosa personaxe de Carballo Calero naqueles macro acontecementos que citei hai uns momentos. Por que? Porque xa o temos en 1926, no mes de outubro, en Santiago de Compostela, para iniciar os seus estudos universitarios. Ora ben, xa con anterioridade na súa cidade natal xa publicara poemas tanto en galego como en castellano. A pouco de chegar a Compostela vai asinar unha especie de compromiso que se revelará indelével, indestrutível, a través da súa pertenza ao Seminario de Estudos Galegos no ano 1927, institución de que será secretario de Actas e con posterioridade secretario xeral. Compromiso con que? Coa lingua galega, coa cultura galega, co nacionalismo galego. De modo e maneira que este rapaz tan novo xa se vai vincular axiña con publicacións ademais dunha precocidade e dunha maturidade realmente rechamantes para un rapaz tan novo, as publicacións ao labor do seminario e as publicacións do nacionalismo galego deste período. A Nosa Terra, mas tamén unha revista de alta cultura como é a revista Nós, en convivio cunha brillantez, un expediente realmente de cualificacións altísimas como alumno de Dereito, en convivio tamén coa súa pertenza á Federación Universitaria Escolar, é un papel destacado neste que diríamos hoxe sindicato ou organización estudantil, e xa licenciado
en Dereito, a súa primeira titulación, nada máis e nada menos que sendo corredactor xunto con Lois Tobío do primeiro anteproxecto de Estatuto de Autonomía para Galiza, xa en maio de 1931, que define no seu artigo primeiro o seguinte: a Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. Aínda non se elaborara nen se promulgara a Constitución da República. A República Española non foi federal, nen foi federável. Por tanto, este anteproxecto de estatuto con esta evidente proclama, con este evidente recoñecemento da capacidade política indeclinável da Galiza, xa ficou, claro, en impasse. O estatuto futuro vai ser rebaixado a respeito desta proclamación primeira. Pois ben, temos un Ricardo Carballo Calero que nesta etapa é fundamentalmente poeta e ademais é así chamado por compañeiros, por profesores, por vellos mestres que naceran, claro, no 19, no fin do 19, como Castelao, como Vicente Risco, como Otero Pedrallo, e así chamado o poeta, mais temos tamén un crítico literario, un estudioso da literatura galega xa nestes primeiros anos da súa actividade. A narrativa, o seu desempeño como contista e despois máis tarde como novelista vai ser posterior. E toda esta súa obra literaria dentro da narrativa que vou axiña enumerar, podemos toda ela no seu conxunto contemplala á luz de tres focos, de modo e maneira que sería un exercicio da memoria dirixida a que hai unha parte claramente de memoria biográfica, hai unha parte de memoria histórica galega na liña de un Otero Pedraio e hai unha outra parte de memoria histórica contemporánea vinculada a unha revelación do tempo da República mais da Guerra Civil e do seu desenlace, declinado todo isto desde a Galiza, desde personaxes galegas, no tempo estudantil en Santiago de Compostela e despois xa todo o conflito bélico, como digo, e o seu desenlace. Entón, vayamos á primeira que citei. A primeira que citei correspóndese cunha memoria biográfica. E aí temos pezas que convido naturalmente a ler ou a reler, como O lar de Clara, As pitas baixo a chuvia, Os tumbos, A cegoña, e con outro carácter, porque ten claramente xa aquel de metaliteratura, de desenvolvemento meta-artístico, Aos amores serodios. Esta narrativa, xunto coa Xente da Barreira, da que falarei agora a seguir, el publicouna neste volume en 1984 sob o título, como vedes, Narrativa completa, en edicións do Castro,
cronolóxicamente ordenada. A primeira peza, por tanto, vai ser A xente da Barreira, Os señores da pena, en segundo lugar, e despois as que antes citei, máis que vai ser narrativa completa á altura de 1984, máis non narrativa completa téndonos en conta que en 1987 publicará a súa novela antonomásica, a súa novela por excelencia, que é Scorpio, que axiña vai ter unha segunda edición e que resultará premio da crítica española no ano seguinte. É que desfrutou dun grande suceso de venda, de difusión e de tanto de público como de crítica. Por tanto, este volume que primeiro mosei é narrativa completa, má non tropo, porque despois aínda, por exemplo, en 1985, na revista Agalia, no número 4 da revista Agalia, publicará con pseudónimo, un pseudónimo de saibo árabe, Namik Ziyah, un conto que é unha parábola realmente inclusive aplicável á política galega daquel momento, de 1985, titulado Proverbios otomanos de Selim a Solimán. Como digo, está publicado no número 4 da revista Agalia. A narrativa, a Carballo, a prosa narrativa, de que lle vale? Ten un carácter, ten un valor, segundo el mesmo aclara, esclarece, claramente testemuñal. É o afán por deixar testemuño, indicios, pegadas, ás veces que temos que claramente correlacionar coa súa vida, dun tempo histórico o vinculado ao seu nacemento, infancia e adolescencia na súa cidade natal, en Ferrol, e máis tamén xa a particularidades moito concretas, dolorosas, varias delas, dese seu período de vida primeiro, de infancia e de adolescencia. É como se xa na madureza e despois nesta reedición na derradeira década de vida, como digo, 1984, o autor tivese interese por aclarar determinados aspectos da súa personalidade cunha causalidade que os provocou. Estou-me a referir, por exemplo, á morte da súa nai en 1919, con só el 8 anos e medio de vida, a morte de un irmão pequeniño, Ricardo era o primoxénito, por tanto, un neno que nace despois, aínda a morte da súa madriña, irmá da nai, con quen o pai casara, ocupándose ela como madriña, a súa nai como aboa da prole, da descendencia. Estamos a falar dunha morte provocada pola terrível gripe que decimou a poboación galega, a española e a europea nos anos 18, 19 e aínda posteriores, e, por tanto, estános levando el con este relato tan emotivo, O lar de Clara, que ficciona a partir desa súa biografía, pero que incorpora, ficciona unha outra personaxe, a través de un emigrado en Cuba que volta
a Galiza, que volta á súa cidade natal, que é Ferrol, claramente, e que decide, e aquí tamén temos nesta decisión final con que acaba o conto un elemento fundamental, que decide ficar na Galiza, non retornar a Cuba onde ten os negocios, onde ten a súa vida montada. Decide ficar na Galiza aínda a risco de perder diñeiro ou posibilidades económicas. Por tanto, tamén temos aquí a traslación de un ficar na Galiza ou de unha instalación definitiva na Galiza que se corresponde, claro está, vitalmente, biográficamente, coa do propio autor. Vou ler o comezo e despois outro anaco moi pequeno deste relato, O lar de Clara. Ao longo do mar espreguizábase a cidade. Primeiro fora unha pequena vila de peixeiros, de balcóns pintados de azul, con tabernas, rúas estreitas e un pazo. Logo, o despotismo ilustrado tendeu novas e longas rúas paralelas, cortadas por outras rúas paralelas, todas da mesma anchura, e numerou as mazás de casas. Así xurdiu o centro da cidade, como un tabuleiro de xadrez, con casas de 3 pisos e galerías brancas. Ficaron abranxidas varias aldeas. A cidade estendíase de leste a oeste, á beira do mar. De sul a norte ficaba en costa. A xente paseaba de leste a oeste. Os estaleiros e os arsenais ficaban afastados da vila por un murallón e estorbaban a cidade á vista do mar. Só por 3 pontes o atinxían os que non formaban parte da mariña de guerra ou non traballaban nas construcións navais. Só por 3 pontos, 3 peiraos. Na cidade vivían moitos ingleses, eran técnicos na construción de buques, vestían os seus nenos de jockeys e fumaban en cachimba. Tiñan unha escola propia e unha capela evangélica. A cidade estaba cheia de mariñeiros e soldados. Mais adiante, daquela non había automóveis, senón coches de cabalos, non había condución de aguas. Había mulleres que arrecadaban en sellas a auga das fontes en formosas sellas de aros dourados. Todo o mundo coñecía as divisas dos oficiais da mariña, todo o mundo sabía algunhas palabras de inglés. Eu nacera no máis bello da cidade, nunha casa que daba á Praza Vella, onde se celebraba unha feira cada mes. A praza poboábase entón de labregos que mercaban zocas, peneiras, loras, sellas, paxes, patelas, etc. E ao final di: que podería contar de min mesmo? Pouco lembro de min mesmo, que unha vez estiven doente dos ollos e a miña nai ofereceu a Santa Lucía pola súa festa se eu sanaba unha vela que testemunhase o seu agradecimento, que outra vez caín no mar e non afoguei. Entón a miña avoa ofereceu unha vela á Virxe do Carmo. Lembro algo máis dos meus anos de neno? Algo máis lembro, vou-volo contar. De modo de maneira que, se ben reparades, aquí temos, naturalmente con eses flashes significativos, unha descripción perfeita de Ferrol, da cidade, no xeográfico, no sociolóxico, no económico, nos sectores sociais ou segmentos sociais ou clases sociais que o caracterizaban, e a partir de aí el vai inserir xa a súa vida de neno, eses padecementos, ese trauma xa causado por mortes tan que o somen lóxicamente en tribulación, que van conformar un carácter, como el escreverá mesmo xa nun poema do seu libro Vieiros de 1931, pois un carácter demasiado serio, demasiado grave para a súa idade, para un mozo. Nos retratos que conservamos deste tempo, efectivamente, esa é a imaxe que se nos transmite.
Hai, despois, nesta mesma serie que denominamos biográfica ou con lembranzas, con memorias da súa extraídas da súa propia experiencia vital, pois temos outros relatos máis. Un relato para público xeral máis realmente delicioso para público hoxe, para público leitor infantil, titulado As pitas baixo a chuvia, onde rememora algo vivido por el de neno. No verao, nunha aldea onde se traslada el coa familia, el moi amante e moi cariñoso cos animais domésticos, pois nun día desátase unha treboada, unha tormenta terrível, e el, apenado, observa que as pitas, as galiñas, están molladas, claro, molladas, molladísimas. Non, o pai explícalle que non padecen porque toda a plumaxe, toda a penaxe é impermeável, pero el iso non o admite e bótase a correr detrás delas, baixo unha choiva desatada e inclemente, para resgatalas e para metelas no acobillo, no rocho correspondente. As pitas non se deixan correr, quen se está mollando cos 7 mollares é o pequeno, todos atrás del, a avoa, tamén o galo, non se deixa pillar, en fin, que ficaron todos mollados, todos os adultos mollados como pitos. Pero aí é curioso que aparece xa unha característica conductual del ou da súa moral particular, como é ese sentido do deber que el infantilmente aplicaba a ter que protexer os que lle parecían seres, as pitiñas neste caso, e o galo, que lle parecían, pois, que estaban en perigo. Ben, hai outros contos desta mesma serie que referen tamén anécdotas ou vivencias deste período. Temos despois, na segunda que citei, no segundo foco, na segunda atención narrativa, dous textos fundamentais, que son A xente da barreira e Os señores da pena. A primeira que citei, a primeira narración que citei, é xa unha novela enteira e verdadeira. Subliñável por moitos pormenores que vou agora lembrar. A novela, el escrébea no medio de todos os desterros, nunha situación de indixencia civil completa, nunha situación de liberdade vixiada, de liberdade condicional, unha vez retornado a Ferrol a partir de 1941. Isto é, a unidade do seu exército e dentro dela el propio son feitos presos en Andalucía, onde se encontra no remate na primavera de 1939. Todos os seus compañeiros e eles son feitos presos e metidos a Consello de Guerra. A condena para el vai ser de 12 anos e un día de reclusión maior. Comeza a cumprir nun convento, no convento de Santa Úrsula de Jaén, convertido ou reconvertido en cárcere. O propio regime franquista non dá mantido, nen sequer mal alimentado, unha descomunal poboación penal. Como alguén escreveu, todo o Estado español era un inmenso penal, un inmenso cárcere. Ben, e entón o que
programan é a posibilidade de unha redención de penas polo traballo, e o que permite isto é que en 1941 el sae liberado do cárcere, mais, como antes indiquei, sen dereitos civis de ningún tipo. El non pode ser profesor oficial en ningún centro público, non pode concorrer a oposicións como funcionario que fora xa nos anos 30, no comezo dos anos 30, no Concello de Ferrol. Esa súa condición de funcionario auxiliar administrativo do Concello de Ferrol, el pedir a excedencia en 1935, máis o Concello xa tomado polos fascistas declárao suspendido definitivamente desa súa praza de funcionario, quer dicir, mesmo xa un castigo retroactivo, e ten que gañar a vida dando clases particulares, clases en academias, e dependendo, por tanto, sen poder asinar actas, e dependendo, por tanto, pois, da vontade do contratador e, naturalmente, valéndose da que fora responsável, ou axudándose, claro, da que fora responsável monoparental da familia, que era a súa muller, a profesora María Ignacia Ramos, que ficara en Galiza, que ficara en Ferrol e en Lugo tamén, a cargo da súa primoxénita da filla, Margarida, que mesmamente nacera o 17 de xullo de 1936, o día en que Franco, o general Franco, se subleva en África e comeza o que ia ser unha longuísima e crudelísima guerra por este levantamento militar. Ben, pois recordo toda esta situación ou todo este contexto para aínda aumentar o valor de que nestas condicións, cos antecedentes penais absolutamente vivos e vixentes, que non foron cancelados até os anos 60, por certo, el nunca se retractou, porque o regime daba, o regime franquista, a ditadura, a oportunidade de solicitar perdón, de retractarse e de adiantar a cancelación dos antecedentes penais, mais Carballo Calero endexamais o fixo. De maneira que nesa situación aínda admira moito máis que el retomase a escrita literaria en galego. Por iso falei no comezo da miña exposición de unha especie de automandato ou de baremo ou de programa ético-político moi collido xa, moi firmemente asentado nos anos 20 e indelével, indestrutível. El explicaría máis tarde como obras de teatro deste período ou esta novela de que vou falar agora, A xente da Barreira, que el que o facía, esa escrita, como necesidade, como soliloquio, mas tamén como esperanza de que esa situación de ocultación, de silenciamento, de esmagamento total da idea de Galiza, das posibilidades culturais de Galiza, da posibilidade de normalización de uso social e público da lingua galega e mesmo de uso literario, que non ia ser eterna. Esa situación non ia ser durar para sempre. Por tanto, cumpría sementar para o futuro, escrever para o futuro, mesmo sabendo da imposibilidade de publicación. Por que se publica esta novela, que está rematada por volta de 1948? Porque en 1949
nace en Santiago de Compostela a editora Bibliófilos Gallegos, convoca mesmamente un premio de narrativa, Carballo Calero e outros moitos concorren a él, a súa é a única obra en galego, todos os demais concursantes achegan obras en español, e vai resultar esta súa novela premiada. No xuri están personalidades como Otero Pedraio. Non foi por unanimidade. A votación revela que había os dous sectores, claro, en confronto. Os antigos, Otero Pedraio, por exemplo, nacionalistas galegos, que puideran sobreviver, ficar aquí na Galiza, aínda que con toda a marxinación e todas as proscripcións coñecidas, e despois outros elementos claramente da cultura oficial franquista do regime, que eses son os elementos do xuri que non votaron por Carballo Calero, mais a maioría determinou que fose premiada, e grazas a iso se publicou, de xeito que temos coa Xente da Barreira a primeira novela galega da posguerra. A primeira novela nos anos, publicase en 1951, que supón un revival, que supón un daramao. Por eso o seu valor simbólico, a parte do literario, é importantísimo, o seu valor simbólico, o seu valor histórico, porque supón un daramao directamente coa tradición da prosa galega que brillantemente e que de unha forma realmente innovadora e abertísima a múltiplas modalidades e experiencias narrativas van protagonizar os Risco, os Castelao, os Otero e Pedraio. Entón, aquí temos neste segundo foco da narrativa, ao igual que nos Señores da Pena, un algo que ten a ver tamén centralmente coa vida, propia vida do escritor. O escritor estaba por nacenza, por infancia, por adolescencia, por contorna vital, moito familiarizado con Ferrol. Por tanto, antes, lembrades o que xa lín, o mundo mariñeiro, o da construción naval, o da mariña, é dicir, o mundo tamén da armada, o mundo militar, mais moito menos sabedor, moito menos coñecedor do mundo da aldea galega, do interior da Galiza. E a ese mundo vai acceder a través de fontes privilexiadas, porque van ser as da súa propia familia política. É dicir, a familia da muller de María Ignacia Ramos, a nai, as irmás, e toda esta familia que, residentes en Lugo, procedían do Cádabo. Por tanto, xa estamos en condicións, está el con toda esta información comunicada, non en só información in vitro, diríamos, senón in vivo, pois está en condicións de ficcionar nesta novela A Xente da Barreira un período histórico galego fundamental entre a desamortización de Mendizábal no século XIX, a actuación das partidas carlistas na Galiza, que tanta incidencia tiveron, até nunha saga da familia dos Frade de Iris, até chegar xa a Galiza máis familiar ou máis próxima a aquel momento, é dicir, aos anos 30 e aos anos 40. Por tanto, temos todo un longo período onde, cun interese histórico realmente enorme, temos a descripción
as vicisitudes todas desta familia, os Frade de Iris, a súa desxeneración, a perda de poder nese núcleo rural e a súa lenta adscripción ao funcionariado do Estado, claro está, a súa colocaduría, diríamos, así coloquialmente, en postos da administración do Estado ou da Igrexa Católica en Madrid, o seu tamén proceso de españolización crecente, o papel dos homes, dos membros masculinos desta familia, con todos os vicios da fidalguía tradicional e máis aínda outros máis reveladores modernos, diríamos, reveladores do seu, de como na depredación sexual, por exemplo, compensan o seu poder, a súa falta, a súa carencia de poder político real. Bueno, todo isto nun painel, nun fresco enorme de señores e de plebeos, de criados e criadas, de como a moral tamén daquel vello esquema patriarcal no sentido de sociedade tradicional, non no sentido, non o digo agora no sentido patriarcalista de discriminación, de sexismo, senón naquela bella sociedade tradicional había unha simbiose ou un contacto moito máis asiduo, de como iso se foi transformando despois en xa separación de clase, ao compás tamén desa imposición do idioma e desa mudanza, asimilación ao español que citei, e de como, en definitiva, vai ser o mundo do traballo a descendente de unha criada por súa volta descendente de outra que nacera do achego ou que nacera da explotación do sexual do amo, a que cerre a novela e a que lamente como os novos señores son infinitamente piores que os vellos. A nova riqueza, é dicir, aquela bella casa señorial galega esboróase, derrúbase, os seus derradeiros descendentes xa non teñen raigame na terra, e entón os novos ricos basearon, e a nova casa que se ergue na vila, basearon a súa riqueza mesmamente no roubo e no asasinio. E entón esta Sabeliña, que é, xa digo, a descendente daquela primeira criada nada de virtudes, en fin, da explotación sexual do vástago correspondente da familia, pois vai esta Sabela, aquela Sabeliña, Sabelas, e despois vai envellecendo, e conclúe así a novela. Todos os días limpaba o pó dos retratos que ollaban con un inmóvel aceno desde as paredes do baleiro salón. En fin, aparece o retrato de don Ramón, de don Armando, de don Xosé Manuel, os retratos das donas tamén. Sabela esculca con teima os rostros dos nenos que nacen no país, procurando neles os rasgos dos fillos de don Ramón, cando son netos das que foran mozas ao tempo en que os dous irmáns eran rapaces. Mais agora, mal fora dela, hai quen estime a honra desas semellanzas. Inzaban os fillos por toda a contorna, os fillos bravos.
inimiga da caste de Rosende perante a que se inclina todo o mundo, Sabela, ao regresar da misa, pasa ergueita e sen ollar ante a branca mansión da estrada. E un tristeiro suspiro foxe do seu acorado peito cando, percorrendo o camiño cara ao axuntamento, avista o portón da Casa da Barreira, cuxos muros erguera don Ramón. A casa estaba leira e vai ser alugada, ou mercada, ou desmoronada. Quizá o antigo arrieiro erga outra casa branca sobre os vellos alicerces, o novo rico. A filla de Bertudes sente unha dor punxente no fundo do corazón e pasa, e hai vaguas nos seus ollos e non ven. E a derruba tamén dunha clase social chamada teóricamente a ser clase dirixente galega e tendose diluído e sen o menor papel de clase dirixente. Ben, Os señores da pena tamén vai exactamente na mesma liña desta novela que acabo de agora de glosar brevemente. E finalmente temos xa a novela que antes definín, antonomásica, Escorpio, a máis lida del, a máis coñecida, e cun valor realmente extraordinario porque demostra, en primeiro lugar, do ponto de vista autorial, un magnífico, un perfeito estado de forma do autor. E estamos nunha fin de vida. En segundo lugar, porque usa dunha técnica absolutamente innovadora que recorda moito certos procedementos cinematográficos. Quen é Escorpio? Escorpio é Rafael, o protagonista, ou poderíamos dicer coprotagonista da novela, porque poderíamos falar igualmente de un protagonismo coral, de outros compañeiros e compañeiras del. Todos e todas as intervinientes, as personaxes intervinientes nesta novela van incorporar os seus parlamentos, a súa visión. Escorpio, e Rafael Martínez Piñeiro, nunca vai falar en por el. Será a personaxe central da novela, de que todos falan, mais que nunca nos coñeceremos en primeira persoa. Non saberemos dos seus depoimentos. Imos compor un retrato a través dos flashes, a través da intriga, da propia curiosidade que desperta en todos os seus compañeiros, amigos, familia, mozas, mozos, etc. Acompañarémolo nos seus estudos en Santiago de Compostela, os estudos universitarios. Acompañarémolo despois en Madrid, cando está realizando oposicións ao ensino. Acompañarémolo xa no seu alistamento como voluntario, como miliciano, no exército republicano. Acompañarémolo en episodios fundamentais da Guerra Civil. Acompañarémolo na súa morte, porque efectivamente vai falecer, o autor vai no facer desaparecer, tal vez suxerindo alegóricamente que a Galiza tamén por mor do desenlace da captura primeiro por parte do exército rebelde, por parte dos facciosos, por parte dos xa do exército franquista e da captura das institucións totalmente, por un lado, e despois do desenlace da Guerra Civil Española, a Galiza tamén ficaba eliminada, ficaba aniquilada.
tal vez ese desenlace que lle procura a personaxe sexa Carballo Calero, sexa, como digo, sexa unha fin metafórica tamén da propia nación, da propia Galiza. Entón hai un xogo moi interesante que nos permite identificar pasaxes e outros momentos biográficos do autor de Carballo Calero, identificalos, ecuacionalos con aconteceres de Rafael Martínez Piñeiro, de Escorpio. E, efectivamente, Carballo Calero é, por data de nacemento, Escorpio, tamén como signo do astrolóxico, como signo do horóscopo. Mais non hai un automatismo de traslación autobiográfica en absoluto, porque o propio autor pode aparecer tamén retratado en Salgueiro, por exemplo, noutro personaxe. Salgueiro é o estudante, despois xa xurista, que quer escrever por curiosidade, por intriga, a historia verdadeira de Escorpio. De maneira que aí tamén hai a traslación de unha vocación como escritor do noso autor. É unha especie de xogo de espellos moito ben conseguido. Por tanto, moito antes de que se divulgase ou popularizase a expresión memoria histórica referida á Guerra Civil Española e a este período anterior, inmediato posterior, aquí temos en 1987 unha novela pioneira neste sentido, pero que, atención, non é ecoica de un relato español, senón que supón ten a clara intención e supón, por tanto, o logro de facelo desde personaxes galegas, desde a propia Galiza e desde aquí para o mundo. Entón, vou dar leitura ao derradeiro capítulo da segunda parte e, por tanto, derradeiro absoluto da novela. Quen fala é Salgueiro, xa escapada, fuxida, co exército republicano desfeito ou en retirada, a terras por Cataluña, a terras francesas. Aquí temos, efectivamente, un resumo e o desenlace xa definitivo de un confronto e con visión, claro, ímolo ver ao final, metaliteraria. É dicir, é o futuro escritor que está falando dese seu proxecto, que é a escrita da novela que nós concluímos de ler. Salgueiro. Como o carro do presidente das Cortes, avariado, obstruía o camiño, cruzamos a fronteira a pé. Ás 6 da mañá, 5 de febreiro de 1939, o presidente da República e os seus acompañantes saíramos de Lavajol. Os saúdos dos carabineiros foron os derradeiros honores que Azaña recebeu en territorio español como xefe de Estado. Alcanzamos así Las Illas. Lavajol é unha aldeia española, Las Illas é unha aldeia francesa. Mas eses nomes non son franceses nen españois. A toponimia catalá domina a ambos os lados da liña divisoria. Segundo dicía Castelao, as palabras, como os paxaros, voan por riba das fronteiras. Cataluña derrubouse quase sen resistencia. Despois da contraofensiva do Ebro, o exército non tiña vontade de luitar. Ninguén cría xa na posibilidade de gañar a guerra. O presidente renunciou á súa dignidade. Eu non vou retornar a España. Na parte do territorio aínda non perdida, nada poderá facer Negrín. Son un desertor.
Cando se mobilizou a miña quinta, servín como artilleiro até que Masquelet logrou que me reclamasen en calidade de letrado os servizos da Presidencia da República e volvín ao meu emprego como militar nese posto. Un paréntese, tal vez aquí haxa o recordo, por exemplo, da trayectoria de personaxes como Lois Tobío, por exemplo, ou inclusive como Emilio González López. Continuo. Son, pois, un home suxeito ao foro militar. Mais quen pensa que o exército do centro non se vai a disolver? Antes de poder eu chegar á zona aínda libre, este exército terase esfumado. Poderei algún día regresar á miña terra? Que vai ser de min? Hitler quer ser o dono do universo. Stalin, desde o tobo do Kremlin, olla enigmático para Europa. Roosevelt apoia a súa paralisia sobre muletas de dialéctica puritana. O leopardo inglés e o galo francés son un gato e un pito que queren entenderse con Franco. Fin da República. E a Galiza. Bóveda inmolado. Castelao en Nova York. Escorpio morto Cabo de Cleo polas bombas da aviación fascista. Non sei se envixar a túa sorte. Se sobrevivo e teño sosego para iso, tal vez retome aquel proxecto que outrora alimentei de escrever a túa historia, de inventala, pois foste sempre un misterio para min. Mas, quen pensa en escrever a historia de un home agora que agoniza todo un mundo? Efectivamente, un retrato, case que diríamos telegramático, perfeito da situación dese terrible ano 1939 para Galiza, para España, para o Estado español no seu conxunto, para Europa, para o mundo inteiro, porque estamos nos prolegómenos de que se desate a Segunda Guerra Mundial. Ben, fican fora do noso foco e en todo caso é un convite o que quero facer desde aquí, agradecendo máis unha vez a oportunidade dada pola Asociación Sociopedagóxica Galega e máis por CIGA Ensino, o convite, digo, a que con esta miña apresada, sintética demais e pobre paseata pola narrativa de Ricardo Carballo Calero, o convite, digo, a que entredes na leitura da mesma. Se a poesía cumpriu para el, para Carballo, unha declarada función catártica, a narrativa desprega un painel de enorme valor estético e histórico dunha sorprendente versatilidade. Toda ela debe ser lida en diálogo coa súa obra poética e teatral. Aparecerán así isotopías relevantes. Por exemplo, o destino do ser humano no mundo, a transcendencia posíbel, se temos capacidade de sermos próximos aos anxos. O enigma do eu, da propia identidade, o contraste entre semblante e intimidade, a radical historicidade, en fin, que a todos condiciona vitalmente. Ben, e toda esta riqueza artística ao servizo da cultura galega, do pobo galego, en actualización laica das tres virtudes teologais: fe na Galiza, esperanza dun futuro rectificado, amor inextinguível á súa cultura. Velaí a vida e a obra e a dedicación de máis de 60 anos continuadamente á nación galega, á patria galega, por parte de Ricardo Carballo Calero. Obrigada pola vosa atención
e polo voso interese. Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda?